Boas tardes, noites a todos. Toca falar desta moción do Partido Socialista que fala da situación do mercado laboral. E claro, un escoitando ese título se pregunta por onde empezamos. Por cal dos agravios a clase traballadora empezamos a descender. Cal das actuacións do Partido Popular que teñen acabado co mercado laboral como se coñecía, empezamos a desgranar. E sobre todo, despois do debate desta mañá, onde o Partido Popular decidiu que non era interesante debatir unha iniciativa de legislación popular onde se poñían encima da mesa propostas para superar a actual situación. E a actual situación do mercado laboral é absolutamente devastadora. E devastadora porque o obxectivo do Partido Popular e de aqueles que financian o Partido Popular era acabar co mercado laboral como se coñecía. É dicir, acabar con todos os dereitos dos traballadores e das traballadoras deste país. E a bofé que nos tarda a conseguir. Ben é certo que eses traballadores tamén reaccionan e a partir de agora se van a quitar a confianza a aqueles que están poñendo as balas no revólver que disparan contra os seus dereitos, que son o Partido Popular. E empezamos por unha nova situación. Hai unha nova clase xa, que é o precariado. Eses traballadores que non teñen xornada laboral, que non teñen condicións dignas e que ademais son explotados baixo esa nova modelo de xornada que é a xornada descoñecida como eu plantexaba esta mañá. Pero ademais disso, non só vostedes foron capaces de incrementar ata o 92% de cada un dos novos contratos que se fai neste país, contratos precarios, sino que ademais o seu modelo é sustituir traballadores indefinidos con dereitos por traballadores precarios sin dereitos e con xornadas reducidas. Xornadas reducidas no papel, porque a realidade é que despois as xornadas parciais se convirten en excesos de xornada que, como xa que explicamos esta mañá, serían capaces de xerar solo neste país o exceso de xornada irregular plantexada nestes contratos máis de 20.000 empregos solo en Galicia durante o último ano. Pero vostedes todo isto lle dá absolutamente igual, porque o seu objetivo era ese. O seu objetivo era poñer encima da mesa un exército de desempregados disponibles para a súa explotación. Un exército de empregados que poderan ser contratados polo tempo que quixéramos empresarios e case co salario que quixeran. E ainda por encima, sin dereito a protestar. Porque a realidade é que neste país se eliminou o dereito a protestar nos traballadores, o dereito a reivindicación xusta dos seus condicións laborais. Non só porque nas normas se elimina calquera posibilidade de negociación, sino porque ademais son perseguidos cando protestan. Son xa centenares os casos de condeas a cárcere de traballadores por reivindicar os seus dereitos nas portas das empresas. En cambio, non son ni unha decena os defraudadores, os corruptos, moitos deles do Partido Popular que están na cadea. É dicir, como ben dicen nas manifestacións, obreiros a cadea e corruptos ao poder. Ese é o modelo do Partido Popular que nos discutimos e estamos dispostos a acabar con él. Porque non se pode consentir que neste país o negocio dos grandes sea a cambio do sufrimento da nosa xente. E por eso nos apoiamos a proposta, ainda que no seu conxunto poderemos ter algún matiz. Pero hai dúas cuestións nas que coincidimos de forma profunda. Primeiro é necesario derogar a reforma laboral. Esa reforma laboral que deu os frutos que quería o Partido Popular. É dicir, que neste país xa o despido sea libre e casi que gratuito. Casi que gratuito. Casi ningún traballador é capaz de irse do seu posto de traballo cobrando unha indemnización xusta. Casi ningún cobra os 20 días e moitos deles teñen que esperar eses 2 anos para que Fogasa lle pague esa indemnización. E esa amenaza do despido, esa amenaza dos 200.000 desempregados nas portas das empresas é a que fai que dentro se acepten condicións laborais absolutamente inaceptables. E vostedes que fan? Miran para outro lado. Non utilizan a inspección de traballo. Eso sí, a inspección de traballo persigue os pequenos empresarios, aqueles que teñen un traballador os dous. Pero vostedes son capaces de ir a unha empresa que incumple de forma taxativa a xornada laboral, que ten xornadas laborais de 12 horas a presentar o plan de emprego xuvenil. O presidente da Xunta foi a presentar o plan de emprego xuvenil a unha empresa onde se fan 12 horas de xornada laboral. E non lle preguntou aos que ali estaban cal era a súa xornada. Posiblemente tampouco lle responderían o correcto, porque están amenazados pola doctrina do medo, o medo que implican as políticas do Partido Popular que fan que a xente teña medo a perder o seu posto de traballo, porque é moi fácil despedir neste país. Ese mercado laboral que se traduce en que o 25% dos pobres deste país teñen un traballo, ter un traballo en Galicia, xa non é sinónimo de benestar. En moitos casos é sinónimo de explotación.
O Partido Popular y el señor Feijó ya tienen las calaveras para los nuevos esclavos. Lo único que le falta son los látigos, pero los látigos os fan con reformas como la que presentaron, la reforma laboral, que convertiu, lo dije muchas veces, pero tengo que repetirlo, en esclavos, los nuestros mozos, a nuestros desempregados, y a esa gente que es expulsada de la fuerza de trabajo luego de los 45 años, que no volverá a trabajar, y si vuelve a trabajar, en condiciones absolutamente inhumanas. Espero que tengáis la vergüenza de cambiar estas cosas, porque si no seré responsable de sufrimiento y de mucha gente que pierde su vida porque no hace una situación.